Cada domingo ergueste a ollar as esperanzas nos espellos dos hostais e eu miro mentres te peiteas e penso que a mañá chegou a destempo, que deberíamos volver deitarnos xuntos. Aí sucede que o son da auga no baño molesta máis que os teus cabelos na cama que aparto instintivamente. Ola, que tal? Eu son Manuel e comezo con un poema do ano 1998. Dende aquela xa pasou unha chea de tempo, se escribo dun xeito completamente diferente, pero o certo é que este poema, moi en concreto, pois teñolle moito cariño, porque era un poema que recitaba seguido en todos os recitais que facíamos naqueles anos os compañeros do colectivo literario Xapón, de Noia e de Outes. E, bueno, levo unha temporada pois comezando recitais de poesía sempre con ese